Hola chicos, aquí vos deixo un vídeo sobre enxeñería xenética, vale? Ben, a enxeñería xenética primeiro unha definición, vale? Son todas aquelas técnicas que permiten modificar o ADN, é dicir, o material xenético dun organismo co cal de cambiar a súa información, de acordo? Os organismos que sufriron ou que se modificou o seu ADN se chaman organismos xenéticamente modificados. Que técnicas imos a estudiar? Que 4 técnicas da enxeñería xenética imos a estudiar? Neste curso imos a estudiar 4 técnicas. Unha sería do ADN recombinante, a PCR, a secuenciación do ADN e a clonación. Dentro da clonación imos a estudiar o que sería a clonación terapéutica e a clonación reproductiva, o caso de abella Dolly. Ben, dentro das técnicas de enxeñería xenética, como xa vos dicen, estas son as 4 que imos a estudiar. Primeira, a tecnoloxía do ADN recombinante, ¿sí? O que consiste, basicamente, é en extraer ou illar e extraer un xene dun organismo, do material xenético do ADN dun organismo, e inserilo noutro organismo diferente, vale? Con esta tecnoloxía o que conseguimos é organismos modificados xenéticamente. Conseguimos un organismo que teña unha característica que antes non tiña e que nos convén por algunha razón. As ferramentas que se utilizan na tecnoloxía de ADN recombinantes son, en primer lugar, unhas tiseiras, por así decir, que serían as chamadas enzimas de restricción, serían aquelas que utilizamos para cortar o fragmento de ADN que queremos recombinar. Estarían as ADN ligasas, que a súa función é a de unir, adherir eses fragmentos de material xenético recombinado. Teríamos un vector de transmisión, que sería ou ben un virus ou ben un plásmido, é dicir, algún organismo ou fragmento de material xenético que nos permita mover, transportar o fragmento de ADN que queremos recombinar, ¿sí? E, por último, tamén a célula, por suposto, a célula que queremos que sea hospedadora dese material xenético. De acordo? Ben, aquí tedes un esquema moi sinxelo do que sería a tecnoloxía do ADN recombinante. Primeiro teríamos que localizar e illar o xene que queremos transferir, que queremos mover. Eleximos o vector, neste caso, pois, é un plásmido, sí, aquí o tedes, sería un ADN circular de unha bacteria. E o que facemos é, pois, utilizando as tiseiras que vos decía antes, é dicir, as enzimas de restricción, cortamos o fragmento de ADN que nos interesa e o introducimos no plásmido, de forma que este plásmido, ao penetrar en o hospedador, que neste caso é outra bacteria, o que facemos é conseguir que ese fragmento de ADN se recombine co material propio da bacteria, ¿sí? De forma que podemos comprobar se ese fragmento está introducido ou non. Máis tarde podemos comprobar se ese fragmento se introduciu ou non nese novo hospedador, vale? Ese hospedador transxénico que ten ese fragmento de ADN recombinado, podemos multiplicalo, multiplicamos o organismo de forma que temos múltiples bacterias con ese fragmento. Si, por exemplo, o fragmento que introducimos nesa bacteria recombinante é o xene que sintetiza a insulina, pois teríamos fábricas vivintes, é dicir, bacterias que fabricarían insulina.
Ben, a segunda técnica que imos estudiar dentro do que é a enxeñería xenética sería a PCR, vale? Ou o que é a reacción en cadena da polimerasa, se chama. É unha técnica que o que permite é obter en moi pouco tempo, dunha forma relativamente fácil, millóns de copias dun segmento moi pequeno de ADN. Isto nos permite, a partir dunha mostra moi pequena, como pode ser unha gota de sangue, unhas células que se poden atopar na saliva ao frotar o interior da mucosa bucal, ou incluso a raíz de un pelo, a partir de moi pouquiña cantidade de ADN, usando esta PCR, é dicir, usando a reacción en cadena da polimerasa, podemos obter un montón de material xenético, é dicir, un montón de copias desa primeira, desa unidade tan pequena. De forma que podemos utilizar esa cantidad de material xenético obtido por medio da PCR para a identificación de víctimas, para probas de paternidade, etc. Cousa que antes non se podía porque non era moi difícil obter esa cantidad de material xenético, esa cantidad de ADN. Ben, outra das técnicas, a terceira técnica que se usa en enxeñería xenética é o que é a secuenciación do ADN. A secuenciación do ADN o que é coñecer a secuencia de bases nitrosenadas, é dicir, de nucleótidos dun determinado ADN, dunha determinada secuencia de ADN. Esta secuenciación do ADN agora mesmo está automatizada e utilizamos para conseguir, para saber os genes e a secuencia de nucleótidos que ten determinado material xenético de determinada especie. Isto pode ter moito valor para saber onde están localizados os genes, como se interpretan, etc. E a cuarta técnica que imos a estudiar sobre enxeñería xenética é o que chamamos a clonación, vale? A clonación é, a súa palabra por definición, é simplemente obter copias distintas de un original, vale? Esas copias son idénticas ao original e idénticas entre elas. Pode ser un organismo ou pode ser unha célula. Se conseguimos clonar un organismo, teríamos unha clonación de organismos, ou podemos querer clonar células. Imos a ter dous tipos de clonación, o que sería a clonación reproductiva e o que sería a clonación terapéutica. No caso da clonación reproductiva, a razón da clonación é obter un novo individuo ou uns novos individuos idénticos entre sí e idénticos ao individuo ou organismo que queríamos clonar. No caso da clonación terapéutica, o que obtemos son células idénticas e que podemos utilizar para conseguir reproducir tecidos, etc. Aquí tedes a clonación terapéutica como objetivo tratar principalmente enfermedades para regenerar tecidos, e aí vedes que a razón de ser de a clonación é obter tecidos que sexan xenéticamente idénticos á célula que queríamos clonar. No caso da clonación reproductiva, e aquí tedes un esquema que representa a clonación da abella Dolly, o que facemos é clonar, obter un individuo idéntico ao individuo inicial, vale? Ben, cales son as aplicacións da enxeñería xenética en xeral destas técnicas? En primer lugar, teríamos a obtención de medicamentos, como vos dixen no caso o caso que vos pusen da insulina, é dicir, da obtención de ADN de organismos recombinantes, dos organismos transxénicos. Unha das súas aplicacións sería, por exemplo, obter insulina, poderíamos tamén obter factores de coagulación e moitos outros medicamentos ou sustancias que van a ser utilizadas para sanar a unha persoa. Outras do uso da enxeñería xenética serían as terapias xénicas, utilizando xenes que podan modificar algún tipo de característica ou xenes que sufren algún tipo de
problema e que, por lo tanto, non se expresan ben e causan enfermedades, pois podemos solucionarlo, como pode ser algún tipo de cancro ou algún tipo de Parkinson, que é onde se están utilizando estas terapias xénicas. Tamén se pode utilizar en medicina forense, como vos decía antes, gracias a PCR, gracias a ter tantas copias de unha sola mostra pequena de ADN, podemos facer o que se chama pegada xenética, é dicir, como unha especie de DNI xenético para poder identificar restos humanos, para realizar probas de paternidade, etc. Tamén pode ser utilizada en agricultura e ganadería, é dicir, recombinamos, producimos organismos, tanto plantas como animais, modificados xenéticamente para que teñan unha característica que antes non tiña e que lle den un valor engadido como cultivo ou como gando, vale? No caso das plantas, pois, porque que sean resistentes a algún tipo de herbicida, que aumenten o seu valor nutricional, que soporten mellor a sequía, no caso dos animais, pois conseguir un crecemento máis rápido para obter sustancias de interés farmacéutico, etc. Os alimentos que se obteñen destas plantas e destes animais modificados genéticamente son o que se chaman os alimentos transxénicos, vale? Os animais e as plantas serían tamén transxénicos. E ata aquí, graciñas.